Hoxe en Cociñando con Gabi, tarta de queixo fit, pistacho. Porfa, vos comigo porque é a segunda que fago e non teño experiencia. Que me fai falta? 5 ovos, a poder ser na casa. Trititol deste, 200 gramos. E como non, a crema de pistacho e profes. Se usades o código de Gabi G, sabe mellor. Granos de ovo, 50 gramos. 800 gramos de queixo. A ollo, A 80 grados, 25 minutos. Bueno, e aquí está. Tarta de queixo fit e pistacho. E non pinta ten. Non é porque a fixera eu. A facela.